Moi bo día a todos e a todas, moitas gracias por vir, como cada venres, a esta rolda de prensa na que paso a informar dos asuntos que acabamos de aprobar na Xunta de Goberno celebrada aquí na Deputación de Lugo. Entre outras cuestións, aprobamos un importante investimento de case un millón de euros para acometer diferentes actuacións que virán a mellorar a vida dos veciños e veciñas de Lugo, da Terra Chá, da Montaña e tamén da comarca da Mariña. Este é un orzamento co que sacaremos adiante, por unha banda, a mellora de dúas estradas provinciais ao seu paso por Lugo, Outeiro de Rei e Castro de Rei, e tamén a suministración de equipos, dotacións, infraestructuras e servizos básicos en Cervantes e Barreiros. Empezando polas estradas. Como xa sabedes, porque o dicimos con moita frecuencia, a mobilidade é unha das prioridades deste equipo de goberno e podedelo comprobar cada semana, porque venres tras venres aprobamos destinar importantes fondos a manter e mellorar a nosa rede de estradas provinciais. Un importante investimento que redunda en beneficio da cohesión e do equilibrio territorial, que mellora as comunicacións da nosa provincia e que, polo tanto, se traduce tamén nunha mellor calidade de vida da nosa veciñanza. No que ten que ver cos proxectos que hoxe sacamos adiante e que están contemplados no noso Plan de Estradas Provinciais 2025, en Lugo licitamos a mellora de preto de dos 3 primeiros quilómetros da LUP 2902 entre a capital e Ponte de Ombreiro. Esta é unha estrada importante porque une a vía Marqués de Ombreiro, na zona das Amasas, con Ombreiro e, ademais, dá servicio directo aos máis de 300 veciños e veciñas que viven nesa parroquia da cidade de Lugo. As obras que saen a contratación, por algo máis de 240.000 euros, van a afectar o tramo que está comprendido entre o inicio da vía e tamén a potabilizadora de augas, é dicir, dende o punto kilométrico 0 ata o punto kilométrico 2.580, e van a consistir na reapertura de cunetas, na pavimentación con aglomerado en quente e na sinalización horizontal nestes case 3 km de vía. Por outra banda, entre Castro de Rei e Outeiro de Rei, acondicionaremos tamén preto de 9 km, neste caso na LUP 1107, que é a vía provincial que vai de Castro ata Rábade. Esta é outra vía de gran importancia para a nosa provincia porque dá acceso a servizos tan importantes como poden ser, por exemplo, a Casa das Insuas. En todo caso, une dous concellos. Os traballos contarán cun investimento de máis de 180.000 euros e afectarán o treito comprendido entre Castro, a altura da parroquia de San Xiao de Mos, e a fonte da Pinguela, ata as portas do concello de Rábade. Tamén as obras consistirán na reapertura de cunetas, na pavimentación con aglomerado en quente e na sinalización horizontal. E deixando de lado as obras que imos realizar na rede de estradas provinciais e falando tamén de cooperación cos concellos, hoxe aprobamos dous convenios de colaboración, un co Concello de Cervantes e outro co Concello de Barreiros. Empezamos pola montaña e aquí acordamos asinar con Cervantes un convenio por algo máis de 250.000 euros para levar a cabo un total de 9 actuacións que lles detallo. A primeira delas é adquirir un grupo electróxeno con remolque, que é unha suministración que permitirá dar servizo nos eventos que non se celebren no Polideportivo Municipal e tamén nas obras, reparacións de camiños ou servizos municipais, evitando, ademais, gastar os cartos en alugar este tipo de suministro. Tamén, en Cervantes, seguimos, se colocará unha cuberta no merendeiro de San Román que protexerá as mesas e a churrasqueira que hai nese espazo. Esta actuación aumentará as prestacións do espazo público, dando sombra no verán e protexendo da chuvia e da neve durante o inverno. A través deste convenio, instalaremos, ademais, barandas, biondas e malla nos núcleos de Noceda, Santalla, Alama, Casas do Río, Ponte de Cubelas e Villaver, o que vai aportar seguridade a todos estes lugares que conservan a día de hoxe aínda un importante número de veciños neste Concello da Montaña. E, finalmente, levaremos a cabo outras 6 actuacións
de acondicionamento de camiños e vías en 7 parroquias deste concello, que concretamente son as que lles digo agora. Na parroquia de Donís, melloraremos os accesos a Robledo e os camiños en Vilar de Donís. No Cereixido, executaremos uns pequenos muros no desnivel do camiño da Freita para dar estabilidade e evitar desprendementos. En Cancelada, melloraremos o acceso a Santo Tomé co acondicionamento do firme e a instalación de reixas. No lugar de Mosteiro actuaremos no acceso a Queirugal. En Ribeira actuaremos no acceso a San Martín. E en Quindous o de Sebane. E, ademais, entre as parroquias de Dorna e Quindous, melloraremos a estrada que vai dende Folgueiroa por Sabane. Isto no que ten que ver co Concello de Cervantes. Como ven, moitas actuacións, todas elas dirixidas a solventar dificultades coas que os veciños se atopan no día a día. E cambiando para a comarca da Mariña, aprobamos un acordo con Barreiros, como lles dicía antes, a través do que a Diputación neste caso vai achegar 230.000 euros para un convenio que alcanza os case 240.000, con 3 actuacións destacadas, que son a mellora das infraestructuras de abastecemento, porque este verán volveron a darse situacións de falla de suministración no barrio de Merille, en San Cosme, no barrio da Insua, en San Xulián de Cabarcos, e así poderemos solucionar un problema colaborando con Barreiros en financiar a execución dunha nova rede de distribución de auga en Merille, o que vai a permitir eliminar a conexión que hai entre ambos barrios e así a Insua recibirá un maior caudal de auga, dando solución ao problema que se está ocasionando neste momento en períodos estivais nos dous núcleos. E a segunda actuación ten que ver coa mellora do saneamento e con emendar a gravidade das carencias da EDAR. Nese sentido, financiaremos 5 traballos encamiñados á modernización, reparación e digitalización que inclúen a substitución de equipos, instalación de elementos auxiliares e integración no sistema de xestión municipal. Estas dúas actuacións que lles acabo de dicir, a das traídas de augas e a do saneamento, a da EDAR, teñen que ver coa situación que aparellou para este concello o desenvolvemento dun urbanismo descontrolado, feroz, autorizando a execución de vivendas sen garantir a dotación dos servicios básicos necesarios. E de aquelas actuacións, estes resultados, a dificultade de dar abastecemento a toda a poboación e tamén de solucionar o problema do saneamento. Nos colaboramos, neste caso, co Concello de Barreiros para solucionar este problema que teñen os veciños dende fai moitos anos. E a terceira actuación no Concello de Barreiros ten que ver coa crecente demanda que contan os servizos sociais, por unha parte, por parte dunha poboación que cada vez, como sucede en moitísimos concellos, está máis envellecida e tamén cada vez é a consecuencia da idade e máis dependente. No caso de Barreiros, concretamente, o 34% da poboación ten xa máis de 65 anos. E nós o que vamos a facer é colaborar co Concello para dotalo, para colaborar coa dotación de material ortopédico para atender a todas estas persoas. É un material que vai a servir para reforzar o Servizo de Axuda no Fogar, o SAF, que en Barreiros dá servizo a preto de 70 fogares e que é un servicio de préstamo por parte do Concello. A semana pasada dicía que ser o Concello dos Concellos, que é o que é realmente a Deputación, é a idea vertebradora de toda a actuación e de toda a acción de goberno, porque é a mellor maneira de ser útiles para os veciños. E tamén dicía que o demostramos cada semana coas decisións que tomamos, co traballo que se fen facendo e cos expedientes que se levan á Xunta de Goberno e que se ven aprobados nela. Fíxense que con estes dous convenios de colaboración imos a mellorar o servizo que prestan estes dous concellos a máis de 4.200 persoas en total. Polo tanto, podemos corroborar que realmente o traballo de colaboración que temos no día a día cos concellos, a mellora das comunicacións, da mobilidade dentro da nosa provincia e a atención a eses servizos básicos é fundamental para este goberno municipal, a pesar
de non ter competencias directas que son da comunidade autónoma en moitas das materias que se abordan porque son necesarias para os veciños e os concellos así o demandan. E cambiando de asunto, no que ten que ver co servizo tamén a veciñanza, pero neste caso co que presta a Deputación de Lugo, dicirlles que hoxe licitamos con case 800.000 euros a contratación dos servizos para manter, modernizar, actualizar e adaptar ao Esquema Nacional de Seguridade os centros de proceso de datos da Deputación de Lugo. Este é un servizo de moitísima importancia para o conxunto da provincia, porque é o que mantén e tamén dá soporte á infraestructura sobre a que se apoian os diferentes sistemas informáticos e de telecomunicacións da institución provincial, o que nos vai a permitir optimizar e actualizar os sistemas que existen na actualidade. Este contrato vai a ter unha duración de 3 anos, sen posibilidade de prórroga, e vai a impactar directamente na modernización da administración provincial, reforzando a seguridade e a protección de datos, o que se vai a traducir tamén nunha optimización e mellora sen dúbida dos servizos públicos e dos recursos que se poñen a disposición da cidadanía. No cidadán vai a supoñer que lle poderemos ofrecer servizos públicos máis fiables, pero tamén máis accesibles, con maior seguridade e confianza na súa percepción dende o punto de vista da cidadanía dunha administración máis próxima, máis eficiente e tamén máis segura. E seguimos falando de eficiencia e do servizo que damos á cidadanía porque tamén hoxe aprobamos na Xunta de Goberno un investimento de case 400.000 euros neste caso para o servizo do Parque Móvil e a Granxa Galloso Castro. Empezo polo Parque Móvil. Neste caso sacamos a contratación o suministro de 3 máquinas, 2 retrocargadoras novas por importe de 266.200 euros, que contan con un prazo para ser entregadas de 20 días, e tamén unha compactadora tándem que está usada por un importe de 64.130 euros e un prazo de entrega neste caso de 10 días menos, de 30 días. Estas son 3 máquinas que resultan fundamentais para os servizos que se prestan desde o Parque Móvil nas estradas da provincia, para que sepan un pouco en que consiste o traballo que fan. Pois a retrocargadora utilízase para mover, escavar os materiais e a compactadora para apretar e consolidar os materiais que se depositan no suelo. Na Granxa Galloso Castro licitamos o servizo do ensilado da herba por algo máis de 50.000 euros, que é un servizo esencial para garantir unha alimentación axeitada do gando, especialmente durante o inverno, cando o pasto natural todos sabemos que é limitado, pero xa non só durante o inverno, porque cos períodos de seca é importante facer un ensilado abundante de calidade para contar con alimentación suficiente durante todo o ano. Remato xa dicíndolles que na reunión que acabamos de celebrar fai uns intres, aprobamos a convocatoria e tamén as bases específicas para o ingreso como persoal funcionario da Deputación en 14 prazas de administrativo e 6 prazas de traballador social. No que ten que ver coas prazas de administrativo, a convocatoria vai a ser libre polo sistema de oposición libre, e no que ten que ver coas de traballador ou traballadora social polo sistema de concurso-oposición. Nos 2 procesos haberá unha praza da cota de reserva para as persoas con discapacidade. E pola miña parte, pois nada máis. Non tendes preguntas? Moi ben, pois moitas gracias.